A choiva deste 8 de marzo non evitou que os concellos do Salnés reivindicasen a igualdade total entre homes e mulleres. No caso de Cambados, a tradicional lectura do manifesto tivo lugar finalmente no Salón de Plenos. A vila leu o manifesto da FEGAN centrado na loita contra a violencia sexual. Tratando de poñer de manifesto as desigualdades que sufren as mulleres, tanto no ámbito laboral como este ano se incide un pouco máis no ámbito da violencia, especialmente da violencia sexual, do crecemento de hábitos pouco saludables no aspecto sexual como a pornografía entre adolescentes. Para loitar pola igualdade é fundamental concienciar aos máis novos. Datos estadísticos indican que entre a poboación xoven hai un incremento elevado do consumo de pornografía, prácticas sexuales a veces inadecuadas, con pouco aprecio á persona e, xa digo, máis aprecio ao corpo que á persona. E, bueno, o que tratamos é de concienciar que como se di no manifesto, a pornografía, ao fin e ao cabo, o que está é, de alguna forma, esparcindo a cultura da explotación sexual. A pesar de todas as campañas, as rapazas que participaron no acto aseguraron que nos seus centros teñen escoitado comentarios machistas. Ti, como eres unha rapaza, tes que estudar isto, tes que estar na cociña facendo cousas así, cousas moi fortes. En mi clase dijeron un día que de 9 de cada 10 denuncias eran falsas. E eso non é así. Advirten que contan co apoio do profesorado, pero consideran que reivindicacións como as de 8M son fundamentais para loitar contra o machismo. Es mejor de mediarlo ahora que podemos, que luego ya sea muy tarde. Y es mucho mejor ahora que se está uniendo máis gente e máis gente está apoyando el feminismo e todo. Dentro da loita contra o machismo, o Concello tamén ten exposto no Salón de Plenos a mostra Non somos números, da asociación ESMAR, unha exposición que amosa de primeira man a violencia machista. Eu sentí como un medo e un asco a eso, porque son cousas que pasan, que son reais e que poden pasar a calquera de nós. É moi forte ver eso e tamén expresado como están nas fotografías. Por mor da choiva, o Concello de Cambados tivo que aprazar moitos dos actos que tiña previstos. As actividades adiadas realizaránse ao longo dos seguintes meses dentro da ampla programación para conmemorar o 8M.